Son as 10:48 da mañán. Como xa lles dicía antes de publicidade, volvemos a Camariñas. O domingo ali presentábase o programa promocional do Concello Eu Son Camariñas e temos precisamente ao outro lado do teléfono ao creador, Diego Alonso. Moi bons días. Hola, bons días, Verónica, que tal? Bueno, decía eu que se presentaba e ademais vaya exitazo de público, non? Sí, fui espectacular porque nós puxéramos en principio en venta disponibles na web mediante registro, creo que eran 20 ou 30 entradas, butacas disponibles, e despois foi unha avalancha porque ao final xuntáronse ali cerca de 200 personas. E na verdade foi moi emotivo para a xente que estuvo ali, como había tanto misterio a propósito que quixemos promocionalo en base ao misterio tamén de provocar un poquinho a xente de curiosidade, a ver que era eso. Estuvemos 3 semanas nas redes poñendo cachiños de vídeo sin dicir nada, fotillos, quen participa, bueno, todo así, claro, eso estaba estudiado todo a milímetro para que ao final pasou o que tiña que pasar, que a xente tiña que ir para ver o que era, claro. Eu Son Camariñas, contanos en que consiste o proxecto. Non é un secreto, É un secreto? Bueno, pero non nos está explicando ninguén. No. Vamos a ver, é un proxecto, é un programa promocional do Concello de Camariñas, que é unha historia ficticia, pero que ben podía ser unha historia real dos protagonistas, que son 5 músicos de Camariñas que ten un grupo de música nunha cidade, están facendo a canción Eu Son Camariñas, que é o tema principal do videoclip, que ademais foi grabado expresamente para isto, sí, música original, sí, o sea, original, todo un luxo. Sí, original, despois os mismos protagonistas, a música é basada nunha idea mía, nunha canción mía, que eu tamén fui un músico na miña juventud. Non sabía eu eso, Diego. Sí, no, fui un músico de varios, toquei en varios grupos, e bueno, tiña esa canción aí sempre, nunca acababa esa canción, hasta que tuve esta idea, despois venga a Fran Barcia, venga a idea a Fran Barcia e dixo, Fran, a ver, cando fajamos isto, cando estábamos desarrollando proxectos xa, venga a idea a Fran, a ver, como podemos facer con esta canción, el tamén modificou cousas, puxo das súas cousas, que os protagonistas fixeron tamén a canción, entre eles, sabes? A canción final. E nada, despois pois foi cando empezamos a promocionar, cando tuvimos o vídeo xa montado e todo, pois empezamos a promoción intencionada de meter esas ganas da xente, ¿no? Bueno, ao final o resultado deu resultado, pois. Do resultado, ese programa en nada xa vai estar, bueno, xa vai a ser visible, non? Para todo o mundo, xa vai estar funcionando completamente. A finalidade principal, Diego, imagino que un pouco tamén a dinamización, poñer en valor todo o bo que é moito que ten Camariñas. Exactamente. Sí, como eu dixía ali na presentación, este non é un programa promocional típico. Bueno, eu non sei tampouco se fixo por aí outra cousa, non, pero o que vemos por aquí típico de mostrar o que se fixo en Camariñas xa, vamos a falar de Camariñas, o que se fixo en Camariñas nunca se fixo isto, porque aquí, claro, os típicos que se fixeron, os típicos vídeos promocionales de Camariñas que se fixeron foron así, bueno, típicos dron, paisajes Faro Vilán, as playas, bueno, todos os paisajinos, moi bien, estaba genial. Pero este vídeo é unha historia de xente. Trata de meter en valor a xente. Participan neste vídeo cerca de 400 personas de Camariñas todas. Non falan todas, sino colectivos. Vense no vídeo sobre 60 e pico personas entre escolas, mariscadores, percebeiros, bueno, que sei, fábrica de conserveras, de todo, os sectores máis importantes, palilleiras, hombre, non podía faltar, as palilleiras, participan
no vídeo a xente de Camariñas, de meter en valor a xente, a verdadeira faceta da xente e sobre todo a xuventud. A xuventud está facendo moitas cousas en Camariñas, así que quixemos valorar eso tamén. E sobre todo a xuventud, os protagonistas, os músicos, mi madre, son verdadeiros cracks da música. Mi madre, vamos dicir, de Belén Tajes, fui vocalista da gira de 30 aniversario de Luana Luz. Efectivamente. Impresionante. Do que está facendo ahora o noso grupo Vudú, impresionante en Galicia, que haxa eso, dúas mulleres, un duro de dúas mulleres facendo música impresionante. De Fran Barcia, máis irmán, que tocan en Samarúas. Bueno, dos grupos millores a nivel folk, a nivel gallego. Bueno, de todos os protagonistas son bastante ejemplares, son xente moi válida. Falabas, Diego, ademais das palilleiras e precisamente creo que este Usón Camariñas vais a ir á rúa precisamente coincidindo coa mostra do Encaixe, non? Exacto, sí, moi ben. Na mostra do Encaixe, sí, señor. Ali na mostra do Encaixe, o será o Viernes Santo a 7 da tarde, despois do desfile, do último desfile, farase a presentación oficial e despois xa, así que ali, bueno, podrase ver, pero despois xa se publicará en todas as redes, en todos os no noso blog, primeiramente, na nosa página web, usóncamariñas.es, e despois por aí todo, bueno, vamos repartilo antes a todos os medios, por aí, pois, para que todo o mundo poda ver. Nada, emocionarse con Camariñas, porque é bastante motivo, a verdade que eu teño un fillo, teño 2 fillos, o meu fillo todas as mañanas cando vamos lavar os dentes sempre me dice, papá, eu teño esa canción na mente, ese fillo. E despois está ele xogando mellor, ten 8 anos, está xogando cos Playmobiles ou ali, está toda a canción. Bueno, pois aí ten xa o mellor regalo, non? Sí, a mellor mostra de... Sí. Falamos dese vídeo que bueno, é o que engloba ese Usón Camariñas, un vídeo que se vai a ver, se non me equivoco, nesa página web que se habilitará para isto, onde se vai a poder ver o vídeo e moitas cousas máis, creo. Sí, xa está habilitada a página foi tamén parte da promoción para meter o gusanillo a xente tamén, todo baseouse neso, na página, no blog, onde se iban presentando como lle chamábamos, o xornal de grabación do vídeo, para ir metendo a xente a ver que estaba todo o mundo seguindo e non se dicía nunca nada, non se descubría, casi iba todo contagotas. Despois nas redes sociales tamén, o Instagram é a rede máis importante que vamos a promocionar. Aquí vamos a facer ir mostrando o que falábamos, como se o vídeo era para mostrar a verdadeira faceta da xente de Camariñas, pois as redes sociales van a seguir con ese propósito de mostrar todas as cousiñas que se van facendo pequeniñas, ou mellor, unha diseñadora que temos aquí que fai camisetas con encaixe personalizadas, é unha pasada, non, claro, son cousiñas que para esa xente, para nós, son moi bonitas, pero que non van salir nunca no medio de comunicación, no medio rural. E vamos ir publicando esas cousas, esas cousiñas pequenas do pueblo que dan valor ao que fai a xente, a originalidade, e de eso vamos a estar promocionando co redes sociales e co blog, mostrando esas cousiñas todas. Pero que van pouquinho a pouco, graniño a graniño, e que forman o colectivo de Camariñas, non? Todas as cousiñas que a xente fai, que no seu día a día, empresarios, pequeninos, sempre, ou mellor máis grandes, pero ir mostrando todo eso. A xente que está fora, moi importante tamén, xente que está na migración, claro, que está facendo cousas tamén. Claro. Que está levando, por exemplo, David Carril, o gaiteiro que participa neste vídeo, está en Inglaterra, está en Londres, está promovendo música gallega, música, bueno, folk de por allí,
alá, está xuntando xente, gallegos que hai por ali, inmigrantes da Costa da Morte, en Londres, están tocando, están facendo grupiños de música, é unha pasada de cousiñas pequenas que están facendo é que che emocionan, porque eso todo o mundo sempre nos fijamos máis en grandes logros que fai o mellor a xente, pero as cousiñas pequenas tamén son emocionantes, Claro que sí, claro que sí. Pero eso hai que mostralas. Diego, ademais, imagino que para vos tamén foi moi especial todo o proceso de grabación, todo o proceso de creación deste proxecto, tamén pola implicación emocional. Implicación emocional, bueno. Sí, claro, como xente de Camariñas, non? Que ao final é emocionante facer todo isto. Está claro, sí. Eso está claro. Despois ver como se volcaba a xente no proxecto, en parte tamén se emocionaba, claro, porque se madre, isto ten que facer o mellor que poda e implicar, de feito foi un traballo que eu cheguei o domingo, o lunes tiña que traballar no estudio todo o día, son fotógrafo tamén, bueno, estaba super cansado de todo o que supuxo porque claro, tipo as redes, Camariñas, claro, eu tamén son Camariñas, dixes, eu estou dicindo que, porque eu dicía de xente, tenes que salir afora estar orgullosos de ser de Camariñas, tal. Bueno, eu, claro, non vou presentar aquí unha... Eu teño que facer o mellor que teño dentro para neste proxecto, así que, vale, quedei como suele ser proxecto real. Claro, é máis con toda a energía posta neso, non que sei, levábamos desde outubro coa idea, noviembre, diciembre, grabacións foron casi imposibles polo mal tempo tamén, despois hubo que volver, replantear moitas cousas, bueno, foi o equipo de grabación un traballo extenuante, sí. Pois, Diego, deseando estamos que chegue a semana que ven e poder xa disfrutar dese vídeo, seguiremos de cerca o percorrido do proxecto. Eu vou a propoñer a vos tamén, sí? Porque como unha canción non se sabe que a canción non se sabe, claro, que a canción non está publicada. Vamos propoñer tamén que pasarvos a vos a radio, Radio Voz, e que a publiquedes tamén. Claro. Un día cando vos quedades, chamadme, mira, paso vos a canción en exclusiva. Claro, estaremos encantados, claro que sí. Pues nada. Moitas gracias, Diego. Un saludo a todos. Veña, chao. Abrazo, chao.